Bueno, pois iniciamos o último relatorio, tócame a min e tamén un poquinho así como conclusións ao final, non? E pechamos a xornada. Pensábamos que despois de todo o día, non? Donde estamos, bueno, de feito foi así, pois estamos vendo unha panorámica de produtos, de solucións, de problemas e de como se abordan coa intervención de tecnoloxía do linguaxe, non? Eu son experta en tecnoloxía da fala, entón o que vou é a amosar, bueno, pois un pouco a panorámica de ferramentas e córporas de tecnoloxía da fala que non son de Google, que son do noso grupo, e contar un pouco con que datos contamos, onde creemos que hai máis datos, e deixar, bueno, pois aí pechada a xornada para seguir traballando todos en nosos campos, non? Non un tema, como ben di, como temos dito, ou se ten dito en diversos momentos, non é un tema cerrado, hai produtos, hai solucións, polo tanto, hai negocio, pero tamén hai investigación, hai necesidade de desenvolvemento. Bueno, veño da Universidade de Vigo, da Escola de Enxeñería de Telecomunicación, a especialidade do meu grupo é un grupo especializado en procesado de voz, de imaxe. Cada vez traballamos máis en solucións multimedia, procesado conxunto de vídeo e de fala. Especializados na fala en galego, pero tamén traballamos en castelán e residualmente en inglés. O guión da miña charla vai, por un lado, vou presentar someramente como o marco onde estamos. O idioma galego na era digital foi un estudio realizado no 2011, donde se marcaba o galego dentro dun conxunto de máis idiomas. Ese é o punto de partida. Despois, como exemplo, iso non quero dicir que o noso recoñecedor é o mellor, ni muitísimo menos, sino para baixar un pouco a cousas prácticas, que xa tamén o fixo Pedro na súa charla, falar diso de como se construe un recoñecedor de fala, porque un dos erros clásicos que hubo hai moitos anos é pensar que as tecnoloxías da lingua iban a sustituir os humanos. O sea, os conversores texto-voz iban a falar mellor que as persoas, os recoñecedores de fala iban a recoñecer mellor que as persoas. A tecnoloxía, ademais, naqueles momentos, falo de casi fai 20 anos, non estaba madura. Todavía, a día de hoxe, sí que pode ser, se pode decir que está madura, pero hai que coñecer do contexto da aplicación. Entón, bueno, pois vou a amosar un pouco as tripas, pero é moi alto nivel para que coñezades, bueno, pois, por onde andamos. Datos, sempre fixeron falta datos. O tema é se esos datos eran poucos, chamémoslle de calidade, ou cantidades de datos inxentes que non hai tempo nin siquiera a procesar. É certo que se hacen falta máis datos, pois vamos a falar onde hai máis datos, si é que hai sitios onde hai máis datos. Como decía, pois alá polo ano 2011 fíxose unha serie de libros blancos dentro do traballo dunha rede temática da Unión Europea, donde, utilizando unha metodoloxía común baseada máis ben en enquisas a expertos, avaliábase o estado da tecnoloxía en 30 idiomas. Nos participamos como, digamos, expertos en galego, contando coa colaboración de non só, digamos, Montserrat Aza e eu, como autoras deste libro blanco, pero contamos e consultamos a distintos expertos da contorna. Simplemente pinceladas que eran nas conclusións. Si nese momento estamos a falar do ano 2011, fai 7 anos, encuadrábamos o estado da tecnoloxía de linguaxe para estes idiomas en distintos eidos. Pois, por un lado, estaba en temas de procesado de fala. Cando falamos de linguaxe, o que traballamos aí, sempre distinguimos os nosos sistemas, a entrada é voz, é fala, e a salida pode ser texto, pode ser fala, iso é procesado de fala.
frente a procesado de linguaxe natural onde a entrada é texto, a salida pode ser texto ou pode ser coñecemento, pero digamos que a entrada é un texto. Iso procesado de linguaxe. Entón, aquí como resumen marco, non? Donde están, pois claramente en esos momentos se decía, onde está o inglés? Pois o do inglés se di que bo soporte. Excelente soporte, ningún, porque sempre, aparte isto, estudios feitos por investigadores, nunca se está ben, non? Bueno, pero o inglés estaba por riba de moitos outros idiomas, para o español estamos en moderado soporte, e para outros idiomas como o galego, o euskera ou catalán, pois estaban aí un soporte fragmentario, digamos, moi millorable. Cando falamos de traducción automática, o catalán estaba mellor que o galego e que o euskera. Isto sí que ha mellorado nestos anos clarísimamente, estaremos aquí ou incluso, bueno, non sei, Pichel, se podemos poñeros xa todos igual aquí, quizá non, porque claro, se estamos a falar, como decía el, de traducción entre idiomas próximos, sí que o resultado da tecnoloxía non é malo, pero cando estamos a falar de traducción desde idiomas, desde o galego hacia idiomas non próximos, pois aí a cousa non é tan boa, porque incluso a veces o que se utiliza é un idioma pivote, xa tradúcese ao castelán e despois do castelán a outro, e cada vez que pivotamos, pois perdemos, non? Perdese en calidade. En análisis de texto, correctores ortográficos, ferramentas, digamos, de análise lingüística, bueno, pois a situación é similar. O español sempre por diante das lenguas cooficiales. En canto a recursos, exactamente igual. A situación mudou? Bueno, isto, a miña percepción é que mudou para mellor, pero faría falta un estudio actualizado para refrendar esta percepción. Este tipo de esquema, xa saliu unha presentación de Google, é un pouco para que digamos que o marco máis amplo é sistemas de comunicación por voz, onde a entrada é voz, a saída é voz. E que tecnolóxicamente isto se está a abordar de forma modular. A entrada de voz trabállase con un sistema de recoñecemento de fala, sale un texto, ese texto é o que se analiza con técnicas de procesado de linguaxe natural. Se produce unha salida, unha reacción, que se é en texto, ese texto pásase con un conversor texto-fala, texto-voz a unha voz. Polo tanto, nós os de fala estamos aí, estamos nun recuncho que durante moitos anos non había tecnoloxía de calidade suficiente, pero que sí nestos momentos sí hai calidade, hai produtos, pero non hai produtos para todos os idiomas ao mismo nivel de calidade. O mundo do procesado de linguaxe natural é un mundo onde hai máis necesidade de mellora a nivel de investigación, se necesita a día de hoxe todavía moita intervención manual, e, por exemplo, a nivel estatal hai un plan nacional de impulso das tecnoloxías do linguaxe que vai aí e que nestes momentos leva un par de anos desde a administración impulsándose este plan nacional, están moi dedicados ao castelán e non tanto aos outros idiomas do Estado, non? Nesta tabla mostrábase un pouco a situación de cara numérica en canto a un conxunto de tecnoloxías, de recursos, en canto a cantidade, disponibilidade, calidade, cobertura, madurez. Bueno, o que vemos, simplemente quería resaltar algúns 5, que era a máxima nota, poucos, e a maioría andábamos aí, máis ben en torno ao 2. Non hai na parte de recursos, non hai moitos recursos, e son recursos, ademais, que en moitos casos non estiveron recollidos nin deseñados para desenvolvemento de tecnoloxía da fala, senón que estaban, bueno, pues para outros, a servicio de outros intereses, e que nós, estilo, bueno, se di en inglés greedy, collemos todo e intentamos apañar todo o que podemos, non?
Isto un pouco aí onde andamos, que hoxe sí que estamos, digamos, non só a falar da situación do galego, sino en xeral das tecnoloxías da lingua, nese sentido de que todo ten que ser acompasado, de que ten que haber un multilingüismo, que temos que considerar sempre unha multitude de idiomas. Para baixar un pouco a exemplos concretos, teño aquí pois un exemplo de un sistema de recoñecemento automático de fala, o noso sistema, que está disponible para usuarios, pero non está en aberto, sino que, bueno, podese usar baixo petición, non está en aberto porque, teño que decirlo, a páxina onde está non é segura informáticamente, bueno, pois eso sabemos a día de hoxe que eso ten muitísimos problemas, pero non está agochado, simplemente non está preparado para o seu uso público. É un sistema non adaptado a dominio, o sea, un sistema xenérico, e que, bueno, pois sei que, bueno, por convenios que temos, estáse a usar, é útil e pode ser máis útil. A vocación é que ese sistema estea a disposición pública. Pero, bueno, non tardaremos moito, pero sí que temos estes problemas de seguridade no acceso. Non é un sistema en tempo real, pero casi o tempo real, o sea, que hai que facer súbese un arquivo, se introduce un enderezo de correo electrónico e cando o sistema acaba nos nosos ordenadores, non nunha nube de, non sei, 300.000 GPUs, sino o que temos na Universidade de Vigo, manda un enlace para descargar un arquivo ZIP co texto recoñecido e o audio que se subiu. Este é un exemplo de funcionamento sacado da semana pasada, é un trozo de un telexornal, pero da televisión, da parte de televisión española en Galicia. O que vamos a ver é un cachiño nada máis, pero pensade como é, simplemente está extraído audio, subido ao recoñecedor, o recoñecedor saca a salida está marcada temporalmente, co cal podemos facer un subtítulo e está posto na pantalla e eu manualmente marquei en color vermello os erros do recoñecedor. Vamos a reproducilo. Bueno. ¿Cómo que no va? Perdoade, non o comprobei. Perdoade un segundo. No pasa nada, no te preocupes. Es este. 60 persoas tiveron que ser desaloxadas esta madrugada en Mondariz pola proximidade do lume ás súas vivendas. O vento avivou un incendio que comezaba a media tarde que mantivo en vilo os veciños da zona durante boa parte da madrugada. Co día, o lume quedou controlado despois de arrasar máis de 150 hectáreas de monte e o quinto incendio que se produce nesta semana nese concello pontevedrés.
En Alarma Mondariz, moitísimo, pois fíxate, con 5 incendios nunha semana, onde 3 deles foron preto de vivendas, pois certamente pois moi preocupados e alarmados. E aparte non temos previsión de que deste tempo empeza a vir a choiva, que podería calmar os ánimos a todos, incluso os que están facendo este tipo, si é que ao final se confirma e é provocado este tipo de terrorismo, porque certamente o nome que se lle dá é así. Bueno, claramente isto non pode considerarse un sistema de subtitulado, non? O tema que xa saliu hoxe varias veces, o tema de puntuación, de dividir en sentencias, poñer letras mayúsculas, é un tema que non temos resolto. O sistema que temos é moi antigo, queremos utilizar técnicas novas, é un campo que aí falla. Hacia todo, que tipo de erros hai? Bueno, vemos erros que para cousas como buscas por internet, pois non hai problema, para traducción, perdón, para subtitulado, transcripción literal, sí que o son. Pero permitídeme, non son tan gravísimos, non impiden, non? Non impiden, estou aquí a botar un poquinho de tamén decir, bueno, pois é usable. Hai moitos temas relacionados coa forma que falamos na fala espontánea. Claramente, a parte da locutora, sendo un sistema que non está adaptado á voz da locutora, como decía, é universal, pois na voz da locutora funciona mellor que na voz da entrevista, porque as condicións de captura de sonido son mellores no estudio que en vivo e en directo, porque a forma de falar espontánea, pois hai cousas como falsos arranques que fan, isto é un exemplo de unha frase a salida do recoñecedor, todos os alumnos está etiquetado como pero o recoñecedor dice tampouco é tan diferente, pero un erro. O sea, a hora de marcar os erros é un erro. En vez de todos, pois decimos todos son, aquí olvidouse do fenómenos de coarticulación, que é aquí o que falta, pois un tema de corrección ortográfica, sintáctico-ortográfica, non? Que seguro que melloraría, reduciría os erros. Ampliar a matrícula, está no texto de referencia ampliala, aquí está ampliala, erro, pero bueno. E facer horas, isto pode ser un erro na etiqueta, a hora de etiquetar, e o recoñecedor o recoñece ben, é así, non? Algún máis, e aquí de máis, saca unha sola palabra. Bueno, pois estes errores son os errores que temos habitualmente. Temos errores con nomes públicos, pois, por exemplo, empeza a surdir un problema nunha vila remota, ese o nome desa vila, porque está en un país remoto, non está no dicionario do recoñecedor, e o recoñecedor non ten forma per se de engadir unha nova palabra, non? Non é como un neno que aprende, a primeira vez fai un erro, despois xa mete no vocabulario. Todos os temas de actualización pois son temas que están aí, que hai que buscarlle solucións. Bueno, este é o esquema do recoñecedor e, como decíamos, bueno, hai unha primeira parte de procesado de voz. Non vos preocupedes, non vou explicar as tripas do sistema de recoñecemento. Solamente vou a falar de onde aparecen a necesidade de datos do idioma de que se trate. Fan falta no que chamamos o decodificador, que utiliza, por un lado, modelos acústicos. Modelos acústicos son modelos estatísticos. O noso sistema é baseado en redes neuronais. Estamos falando por aquí moitas veces de redes neuronais. Redes neuronais son números que se multiplican e suman entre sí por unhos pesos. Como axustamos esos pesos? A partir de corpus etiquetados. Hai unha fala e hai a súa transcripción. E así adestramos os modelos acústicos.
E, por outro lado, esos modelos acústicos basicamente modelan o nivel máis baixo, os fonemas, digamos así, de forma un pouco alto nivel, así un poquinho máis complexa, pero para todos temos ter un poquinho en conta que falamos, pero esos fonemas forman palabras e a posibles salidas, as posibles combinacións fonéticas van a estar restringidas por o que chamamos un modelo de linguaxe que ten un dicionario e que mide cales son as combinacións de palabras máis probables ou a probabilidade de distintas combinacións de palabras. Estos modelos de linguaxe adéstranse a partir de texto. Entón, para facer un recoñecedor de fala, fai falta fala para os modelos acústicos e fai falta texto para os modelos de linguaxe, para os language models. No caso do noso recoñecedor, non temos 1000 horas de fala, nos o que estamos atacando un sistema de recoñecemento onde os modelos acústicos valen tanto para galego como para castelán, e adestramos o noso recoñecedor con unhas 80 horas de castelán e 30 horas de galego. As 30 horas de galego, basicamente, son telexornais transcritos ao longo dos anos. Transcritos con un nivel de calidade moi alto. Para o modelado de linguaxe, utilizamos texto e agora falarei de distintos textos e como a calidade do texto marca a calidade final do recoñecedor. Por suposto, a calidade do modelo acústico. Pero nós, polo de agora, estamos a empregar este material e o temos ali como conxelado. Cando teñamos máis, o imos incorporando. Non son 500 horas, nin 10.000 horas, decía Pedro. Estamos máis dun orden de magnitud por debaixo. E a calidade, non sei canto é a calidade, sei que é a calidade de Google, fixemos unha comparativa, non estamos por debaixo deles, moi por debaixo deles, porque era un pouco esa disquisición que hai de se é mellor moitos datos, moitos, ou datos, bastantes datos, pero de calidade. El mismo decía que a tendencia non é única, a tendencia é que fan falta datos, pero non tantísimos. Nós como probamos? Claro, como probamos? Antes amosei un exemplo, eso é un pouco de se queda coa intuición, penso que a intuición non estamos tan mal, non? Pero para facer probas máis serias, o que temos é que adestrar un recoñecedor, desenvolver un recoñecedor de fala e probarlo sobre un material que non se utilizou para adestrar. Eso que chamamos esos datos de test. Vou presentar resultados sobre 3 tipos de material. Un material donde o test, o material é fruto dunha colaboración co Instituto da Lingua Galega, que ten desenvolvido un proxecto que se chama Corilga, Corpus Oral Informatizado da Lingua Galega, que é un proxecto que está funcionando, que vai incorporando material, os fines fundamentalmente son de análise lingüística, de evolución do idioma galego ao longo dos anos, e para nos colaboramos con eles na tarefa de transcribir, de axuda á transcripción, porque o recoñecedor está nun estadio, ten unha calidade suficiente para facer ese apoio. Nos tamén dese material de Corilga, seleccionaron 30 arquivos dunha duración media de casi 4 minutos. En total son unhas 2 horas de material. Aquí hai xente recitando poesía, dando charlas, por iso chamamos oralidade formal. O segundo corpus é un corpo de telexornais da Televisión de Galicia, que con convenios de colaboración ao longo dos anos tennos proporcionado material que nos axuda para o que é a preparación dos datos de test, as escaletas, que as escaletas é o guión que leen os presentadores, pero despois hai que completar, hai que revisar, hai que alinear temporalmente.
Neste caso, para este test, pois temos unhas casi 6 horas e os telexornais son só a primeira parte deles, non está o tempo, creo que non está os deportes, 34 minutos. Non é unha fala espontánea, é fala planeada, pero, bueno, ten tamén unha certa espontaneidade con as entrevistas e as conexións con xente na calle. Tamén notase o tema o cambio de idioma. Nós non temos, neste sistema que estamos a presentar aquí, non hai detección de idioma, sino que lle pasamos o recoñecedor en galego, polo cal, se hai xente que está falando en castelán, pois temos problemas. O terceiro corpus son 2 horas, casi 3 horas, 2 horas e 43 minutos, de unha fala que sacamos de as TED Talks en galego, destas charlas. É unha fala tamén planeada, pero con un certo grado de espontaneidade, monolocutor. Ben, modelos de lenguaxe. Modelos de lenguaxe estivemos a facer un experimento, decir, bueno, pois, non me acordo canto decía Pedro que tiña o seu recoñecedor en inglés, 2 millóns de palabras, creo que decía. Nos aquí temos modelos de lenguaxe, ahora explico, son 6 modelos de lenguaxe, ahora explico que son estas siglas, son distintos materiales, pero temos, como os medimos, o tamaño do vocabulario, desde vocabularios pequenos é 65.000 palabras, a vocabularios máis grandes, máis de 400.000 palabras, e un mediano que é de 210.000 palabras. Iso é o tamaño do vocabulario. O tamaño de texto que temos. Entón, vamos a columna de aquí a decir un pouco que cada texto. O modelo de linguaxe número 1 é un modelo de linguaxe adestrado a partir de material do DOGA. Collemos os DOGAs e os limpiamos, hai todo un tema de limpieza de textos, non? E daí se adestra un modelo estatístico. Somos quen de sacar 200.000 palabras, o tamaño do DOGA que sacamos son 65 millóns de palabras, e como medimos se este material é bo ou malo, ou como comparamos material? Unha medida é o que se chama sobre ese material de test, sobre esos 3 corpus, medimos a cobertura en palabras. Mellor dicho, o que medimos é cantas das palabras do material de test non están incluídas no vocabulario. Eso se chama o V, que é out of vocabulary, o sea, palabras fora do vocabulario. Vemos que o DOGA non ten moito que ver cos telexornais, ni con as TED Talks, incluso coa linguaxe poética. Bueno, pois hai un 10% de palabras fora de vocabulario. Hai unha medida estatística que é a perplexalidade, non vou explicala, pero que canto máis baixa, millor. Entón, o que vemos que o DOGA ten unha perplexalidade de en torno a 800. Ben, que é o segundo modelo? O segundo modelo DUBI é o periódico digital da Universidade de Vigo. Collemos e lle pedimos todo o material. Parecemos unos pedigüeños, sempre estamos pedindo, dame texto, dame fala, dame todo. Decían, canto? Todo o que teñas. Un material, o vocabulario que somos capaces de adestrar é moito máis baixo, porque o tamaño de entrenamento, o tamaño do texto de adestramento é moito máis baixo, non? E tamén porque son sempre as mesmas xornalistas. Bueno, pois eso fai que tamén reduzas o escenario. O conxunto de palabras de fora do vocabulario é máis, a porcentaxe de palabras de fora do vocabulario é máis amplia, pero a perplexalidade é menor. Por qué? Porque o DUBI ten unha linguaxe que pode ser máis cercana ás TED Talks ou ás telexornais. Entonces, aquí xa empezamos a ver que máis non é millor. Estamos coa Wikipedia en galego. Vaciamos a Wikipedia o que pudimos. É un material moi sucio no sentido desde un punto de vista de tratamento de datos, de tratamento dese material. Ten moitas etiquetas.
Bueno, pues, pero xa empeza a ser un material que ten fomos quen de sacar 29 millóns de palabras e pudimos ten máis variabilidade e xa conseguimos adestrar un vocabulario en torno a 450.000 palabras. Baixamos as palabras fora do vocabulario sobre esa porcentaxe. Que este modelo 4 chamamos BPUF. Son publicacións electrónicas, unha biblioteca EPUF, ¿no? En castelán. Todo o que pudimos conseguir. Non me preguntedes como. Traducidas automáticamente ao galego. 5.000 libros. 5.000 libros en castelán traducidos ao galego. E adestramos un modelo en galego. A cobertura non é moi diferente da Wikipedia e a perplexidade tampouco é mala. Temos dous corpus moito máis traballados. Un chamase GEV, que son diarios digitais, Galicia Hoxe, Vieiros e o Corpus Eroski, periódicos digitais que desapareceron xa, pero que durante anos estivemos a recoller. Bueno, pues adestramos un modelo con eles. E despois está, gracias á colaboración co Instituto Ramón Piñeiro, pues tivemos acceso ao material do Corga e adestramos tamén unha modelo de linguaxe. Bueno, a cuestión é que decimos, cal é millor a priori estos dous? O material dos xornais e o material do Corga son os millores porque teñen menos palabras fora de vocabulario e incluso o Corga é o que ten a menor perplexidade. De acordo. En canto a volumen, o que máis temos son esos libros que traducimos ao galego, non? 300 millóns de palabras. Con esos modelos de palabras pues, podemos mezclar. Non vou a falar das mezclas, sino que, bueno, hai posibilidades de mezclar estatísticamente modelos, e chamamos mezcla 1, que mezcla Corga, diarios, os diarios da Universidade de Vigo e de Vieiros, mezcla 2, no mezcla 1 mezclamos o texto e sacamos o modelo de linguaxe, mezcla 2 mezclamos os modelos de linguaxe directamente, e despois temos mezcla 3 e mezcla 4, donde poñemos a énfase no material que a priori é o millor, que Corga máis a maior cantidad de material, que Corga máis as publicacións electrónicas. A mezcla 4 é mezclar todo menos o Doga. O Doga enseguida o quitamos porque, bueno, pues será o máis cativo. Corga, diarios digitais e publicacións electrónicas. Ao mezclar, reducimos o número de palabras fora do vocabulario e vamos a ver a calidade. Recordade, Corpus 1 é oralidade formal, Corpus 2 telexornais, Corpus 3 TED Talks. En vertical está a porcentaxe de palabras erróneas e en horizontal están os resultados ou están os distintos modelos de linguaxe. Que vemos que o Doga, o material do Doga é, digamos, o peor, o que xa o peor en todos os ámbitos, o que xa esperábamos, é que no caso de mezclas é onde funciona millor, é onde se ve bueno, pues, o tema de cantos máis datos millor frente a datos pero que cubran ben a linguaxe a recoñecer. O vemos aquí, sobre todo, nos resultados do corpus de oralidade formal, donde hai unha mellora sustancial cando se emprega ben os modelos de mezclas, ben o modelo do Corga. Baixamos, perdoade, onde estamos así de forma
global, bueno, pois baixamos dun 30% de erros hasta un 18% de erros no caso de oralidade formal e no caso de telexornais ou TikToks andamos polo 20 e tantos, non? 24 ou así. Volvo a repetir, recoñecedores sin adaptar o dominio, con mezcla de castelán e gallego, sin adaptar ao falante. Conclusión sobre a escasez de datos. Dificultade para a obtención de córporas grandes en linguas minoritarias, especialmente. Solucións para o caso do modelado acústico, pois temos o de buscar idiomas con fonética similar, non somos nós, sino en xeral é unha técnica habitual para o modelado acústico. E para o modelado de linguaxe podemos utilizar revistas, periódicos, todo o material na web, pero para iso ten que haber material nese idioma tamén. E, bueno, pois traducción automática desde outros idiomas mellor surtidos, aínda que se volvemos aos resultados, que mellor iso non comentei, pois as publicacións electrónicas que estaban aquí, pois tampouco é as que mellor funcionan, de acordo? Pero, bueno, sumando as outras. Tamén isto pode ser unha das razóns é a falta de expresividade. Son patróns de recoñecemento, de traducción, con pouca variabilidade. Non dañan, pero, bueno, non é a solución. Aquí, bueno, tampouco hai unha única solución. Para incrementar a complexidade implica necesitar máis datos. Que quero dicir con isto? Que as redes neuronais nos empreamos redes neuronais profundas. Que significa profundas? Profundas é un parámetro que é directamente proporcional ao número de pesos, de factores que multiplican. Conforme temos máis pesos, somos capaces, o sistema é capaz de modelar un maior número de realidades diversas. A nosa red é profunda, ten 5 capas, pero estou segura que as redes que utiliza Google ten muitísimas máis capas. Entonces, o nivel de complexidade, pero o tema é que para adestrar e que esos números que funcionen, implica necesitar máis datos, pero datos de calidade tamén. Onde hai máis datos? Porque nós, como digo, arrapañamos todo o que podemos, colaboramos con todo o mundo, queremos colaborar con todo o mundo, é a nosa vocación. Onde hai máis datos? Por suposto, en institucións, pero, bueno, pois os proxectos de institucións como a Real Academia Galega, como o Consello da Cultura Galega, como o Centro Ramón Piñeiro para Investigación en Humanidades, os recursos orales, textuales, están concebidos para estudos que ás veces non casan ben co que nos necesitamos, porque un estudio sobre a poesía medieval e os corpus de poesía medieval galega están moi ben, son necesarios, pero a mellor a nos fanos máis dano que incorporaros que non, non? As universidades, os grupos de investigación, o Instituto da Lingua Galega, non? Temos exemplos como o Mapa Sonora de Galicia, deste Consello de Cultura Galega, hai material, este material para nós penso que non vai a ser de moita utilidade. O Corga, sí, claramente, un proxecto que ten moito interés per se, pero para nós como desenvolvedores de tecnoloxía da fala é importantísimo. Nestes momentos, bueno, pois está sacado da súa web, pois hai 36 millóns de palabras, sei que están a traballar en transcripción de audio, o sea que non só hai material textual, sino tamén hai grabacións. O Instituto da Lingua Galega é un arquivo ten arquivos de materiais, o Corilga xa o comentei, nós tamén colaboramos co Corilga. O proxecto AGO deste material ten 2.000 horas de grabacións, 7.000 informantes. E despois temos grupos universitarios que teñen material de procesado de linguaxe natural. Onde hai máis datos?
pois a mellor, aí é onde teño que lanzar a pregunta á audiencia, toda axuda que sea de dicir onde hai máis datos que non sea Google, porque Google non podo ter os datos de Google, pois aí si podemos establecer unha colaboración para traballar con eles, pois perfectamente, non? Cales son entonces as conclusións? O sea, a pregunta, onde hai máis datos? Pois, na miña ignorancia, non sei onde hai máis datos que estean disponibles para o seu uso, non? En definitiva, cousas como as que se dixeron ao longo do día, non? De é necesario que existan datos aos que se poda acceder, non teñen por que ser de balde, non teñen por que estar públicos aí expostos, pero teñen que poder ser accesibles cos convenios que sexa necesario asinar para poder usar. Pensar que nos, en tecnoloxía da fala, se adestran os algoritmos, se utiliza esa fala, pero unha vez está adestrado o recoñecedor, non hai rastro algún de que material se usou, que locutores, que se dixo, non todos os temas de privacidade están garantidos, non? Sempre iso que non haxa un ataque ao sitio onde están almacenados aí antes de procesar, non? Entón, sí que debería haber un esforzo colectivo, as autoridades aí diciendo de que isto é unha laboura de divulgación e de educación, dicindo que os datos, máis datos, necesitar de datos non é algo que vaya en contra dos dereitos fundamentais das persoas, ni en contra da privacidade, o sea, están aí, hai que garantir a súa custodia, que o uso sexa o razonable, pero ten que haber datos de fala e de texto en galego para que poda existir e desenvolverse tecnoloxía en galego. Senón, non vai a ser eso posible, non? Eso, digamos, como mensaxe final. Isto é o que quería contarvos. Bueno, temos tempo para algunhas preguntas ou comentarios ou discusión simplemente xeral. Sí. Eu tiña unha suxestión ou un comentario sobre os corpus de fala que tedes disponibles. Tedes disponibles corpus de oralidade formal, como os chamaches, e estaba pensando que ao mellor unha fonte onde si habería máis datos sería, pois, non sei, lanzar unha especie de proxecto, por exemplo, no SEO da Uvigo, donde se fixeran grabacións de conversacións espontáneas e de oralidade informal, por exemplo, entre alumnos. Entón, unha especie de proxecto voluntario e colectivo onde a xente, para favorecer a recolección de datos da fala espontánea, da oralidade informal, e ao mellor alimentar ese aspecto do RAF, e ao mellor sería unha fonte de datos onde, non sei, para poder acceder. Sí, dese tipo de ideas que son, claramente que están aí, son boas, non? Temas de doa a túa voz, non? Temos participado en algunhas delas. Creo que é boa idea. Hai que poñerse, arrancala, e non só é o tema que está a falar, non só é de conseguir fala, conseguir voz, sino que despois hai que etiquetala. Sabes, hai que ver, entón, ese é tamén un paso onde fai falta recursos, non? Para chegar a ter ese material. Pero sí que penso que é unha cousa como unha bola de neve que empeza a rodar e vai engrosando, non? O recoñecedor nestes momentos comete erros, pero proporciona unha primeira transcripción que facilita o facer a etiquetaxe, non? Eso estamos a empregar.
pero nesos momentos pois, temos unha bolseira para facer iso. Se en vez dunha bolseira tuveramos máis persoas, pois avanzaríamos máis. Entón, sí, totalmente de acordo. Un proxecto como o que dis, ou, por exemplo, temos na Universidade de Vigo, penso que en casi nas outras universidades tamén, temos un sistema de grabación das clases. Os profesores acceden a que ese material incluso este disponible en un repositorio de Televisión Vigo. Bueno, non está etiquetado e poderíamos colaborarnos para etiquetarlo, pero volvo a ser que necesitamos recursos. Temos aí, son como tarefas pendentes que sabemos que temos que facer e que iso vai axudar. Pero sí, sí, sí. Boa tarde, grazas por esta exposición sobre o procesamento da linguaxe natural. Eu quería saber se, ademais de esta cuestión de poder procesar a fala, eventualmente transcribila, até traducila de forma automática, se hai tamén algún proxecto de, por exemplo, ofrecer algunha base de datos terminolóxica para que a poboación poida consultala gratuitamente ou bases de datos especializadas, porque a medida que se desenvolva este traballo, probablemente vai haber unha xestión terminolóxica para poder tanto adestrar os algoritmos, como vostede dixo, como despois a hora de etiquetar, etc. Estou pensando, por exemplo, no traballo que fai a coordenación terminolóxica do Parlamento da Unión Europea con IATE e outras bases de datos terminolóxicas que se ofrecen gratuitamente á poboación, que iso acaba sendo un servizo público de grande importancia. Realmente non é o meu campo, creo que non sei se na audiencia hai expertos nese tema, non? Creo que sí, que hai bases de datos terminolóxicas, non? Sí que os hai, o WordNet e algunhas outras sí que están, pero, a ver, teño que reconocer aí que non é o meu campo. Sí, sí. Digo porque todo este procesamento é interesantísimo, se manexa moitísima información, se manexan moitísimos termos, non? E unha das cuestións que nos preocupa no campo da terminoloxía é que estes traballos, a medida que se fan, sexan pois traballos privados, no caso dun traductor que fai iso isoladamente na casa del, ou no caso de grandes proxectos que teñen que ver coa lingua, pois que haxa, ademais da documentación e do adestramento de algoritmos, pois tamén un resultado que poida ser de servizo público, que non se perda todo ese traballo intermedio, que non ten por que ser necesariamente confidencial, estamos falando de equivalencia de termos, tal, e tamén suxerir que a partir de aí, pois, o millor tendes algunhas pontes de colaboración, incluso institucionais, non? Para poder desenvolver paralelamente a ese procesado de linguaxe natural, pois tamén eses resultados terminolóxicos, ir registrando o traballo que se fai, porque a min parece un traballo que probablemente teña un inmenso valor como base de datos. Eu sí que penso que iso é interesante, de feito, a vontade do noso grupo, cando consideramos que temos unha ferramenta ou un produto que pode ser utilizado por terceiros, pois o poñemos á disposición da comunidade como software libre. Pero é unha vontade, pois, digamos, particular como grupo, non é unha iniciativa orquestada ni dentro de unha liña de traballo pois, de un nivel superior, non? Penso que cada vez hai máis, bueno, pois Pichel falaba tamén do OpenTrad, que tamén é unha iniciativa de software público sobre a que, bueno, pois despois se poden desenvolver produtos, o sea, que desenvolver produtos, facer negocio con estas ferramentas é posible, incluso desexable, non? En condicións, as condicións hai que poñelas, pero hai un tema de utilización pública que ata agora o que é moi voluntade pois, dos parceiros dun proxecto ou de os grupos a título individual e non está quizá tan orquestado, non? É unha eiva que sí que temos como sistema. O noso sistema, por exemplo, de conversión texto-fala que nos
que se chama Cotovía, que está desenvolvido en colaboración un proxecto do Instituto Ramón Piñeiro, leva moitos anos en público e sabemos que se usa. E non sabemos tanto que se usa polas gracias que nos dan, senón cando falla o sistema, porque temos disponible na web, empezamos a recibir queixas, que o sistema non está, porque, se nos caíuse un servidor. E a xente o usa para cousas que a veces non pensaría. Pois, por exemplo, unha persona nos decía que estaba a preparar oposicións e que o que facía era os textos, os pasaba polo noso conversor, sacaba os audios e os ia escoitando no coche, según iba ao traballo, non? Claro, cando lle fallou e tiña as oposicións cercanas, non paraba de mandarnos mensaxes, non? Entón, claro, moitas veces non sabes para que se van a usar as cousas hasta que non as pos ao seu uso. Non teño unha resposta ao que ti estás a decir, salvo que estou contigo en que é necesario ter ferramentas por aí que se podan usar con condicións, respetando a autoría, non mal usos, incluso que se fagan negocio con elas. Comentario máis? Sí, eu teño dúas preguntas. Unha primeira, pareceume ver que no corpus o BPAP, non? Eso que dicías que era de literatura en español, traducida automáticamente a galego, non? Sí. E polo que vin, a perplexidade era bastante baixa. Sí. Non? Entón, ti como interpretas Pero a perplexidade baixa, sí que baixa. De feito, é a máis baixa. Sí, pero non funciona mellor que o Corga. Quizá porque os números non son estatísticamente significativos. Para mí, 546 e 582 andan por aí. Pero fíxate a diferencia. O Corga, o número de palabras fora de vocabulario é 3,2%, mentras que en BPAF 6,8%. As palabras fora de vocabulario provocan non só un erro na palabra que non se está a entender, sino na contorna. ¿No? Pero é un dato moi bon sí. para ser traducción automática. Sí. Bueno, é o vosso traductor. No, pero nin sabía. Nin sabía, eu pensei que o tradutor da Xunta, o Gallo, non? Pero non sabía. Pero digo que parece unha pasada que, por exemplo, que o Dubi que se produce directamente en galego, non é? Sí. O sea, que cun traductor automático chegas a un nivel de perplexidade menor que un texto que se fai... Sí, pero fíxate que o Dubi, que é un material que, bastante amplio, pero ten un vocabulario non tan así, son noticias do campo da Universidade de Vigo, que están redactadas polas mesmas xornalistas ao longo dos anos. Pois aí hai a variabilidade é menor, non? Sí, bueno, eu penso que aquí que o Corga, non? É dicir, o Corga correxídeme se meto a pata, que está seleccionado distintos tipos de material en canto a dominios, en canto a xente que participa, fala, hai un pouco de todo, hai unha boa escolma. Isto é forza bruta, novelas, basicamente novelas. Vale, e a outra pregunta é, que pensas ti que tería que haber ou que pasos terían que dar as institucións galegas? Somos menos de 3 millóns, ou seja, tamén somos unha cidade, tampouco somos moito máis. As institucións culturais galegas e lingüísticas para que se atrevan a liberar os seus recursos. Estou falando do Instituto da Lingua, do Centro Ramón Piñeiro, de moitos lugares, por poñer dous exemplos, que sí que o Consello da Cultura, que sí que reciben fondos públicos, que pasos crees que deberían facer para liberar eses recursos e que todos puidéramos acceder a eles? Eu penso que os recursos están aí conveniados, están disponibles, porque é certo que eu cada vez que chamo e pido datos, estamos a conseguirlos. Fai unos anos non era así. Teño que dicir que fai uns anos non era así, porque non sei se parecía que quen tiña datos tiña poder. Agora se ven que os datos hai xente que os está a conseguir de distintas formas e que non hai un modelo de negocio nos datos per se.
Entón, máis que eu decir, bueno, que se libere o que hai, que penso que está bastante disponible, o máis iría a unha iniciativa como a que se comentaba esta mañán por parte de Televisión Española. É dicir, plantexar un problema, sea a Televisión Española, sea o Sergas, sea o servicio os xulgados. Temos un problema complexo, se define, se busca financiación, e financiación pois están as axencias, e se pide non colaboración, senón produtos, desenvolvementos que necesiten parceiros. E entón, sí que aí seguro que diso, despois sale, por un lado, xente preparada, xente adestrada, salen produtos para as pymes, adaptacións, bueno, pois non hai que ver, bueno, pois o que ti comentaches de OpenTrad, daí saliron produtos. E foi unha iniciativa dun proxecto de colaboración con un problema en concreto. Entón, ten que haber un axente motor que pon o problema, un problema que vai a utilizarse, non hai nada peor que, penso, desde a miña opinión, que crearse un problema, entre comillas, ficticio, traballase moitísimo e despois eso que se desenvolve queda aparcado. Non, buscar, pois eso, automatizar o subtitulado, automatizar non, que a Televisión de Galicia teña subtitulado no 100% dos programas ou 90 e moito % dos programas. Bueno, co recoñecedor solo non se pode, eso está claro. Pero pode haber módulos, ferramentas, pode haber consultoras, pode haber empresas que traballen nese problema. Nos Sergas, todo o que é a transcripción das historias clínicas, da interacción dos médicos cos pacientes, bueno, buscar por aí. Por aí penso, non? Que podería ser unha vía. Cos recursos que hai agora, onde ti dis que hai, non é suficiente. Os recursos que necesitas ti no voso proxecto, eu estou pensando no Corga, non? Necesitades que realmente ese montante de documentación, de textos, estean codificados, estean etiquetados morfolóxicamente? Pregunto. Eu, personalmente, o sea, para recoñecemento de fala, nos necesitamos transcripción a nivel de palabra, transcripción ortográfica, Sí. aliñado temporalmente. Estamos falando de fala. De fala. Sí. No caso de texto, non utilizamos ningún tipo de etiqueta sintáctica de part of speech ou algo, solamente texto. Claro, porque no caso de texto, entón, probablemente suxiro, non? Que o mellor as editoriais ou... Sí. As editoriais, o Consello da Cultura, no que son os textos, non? Claro, é o que nos empregamos habitualmente. Cando empecé con isto de texto, o que conseguín foi que me deran libros. No, pero... Así, os collín así. Non, é ben certo que agora sí que hai máis material electrónico, non? Electrónico, en PDF, claro. Sí. Este estudio que estuve a presentar, teño que decir que é un estudio de un traballo fin de máster, fin de mestrado, que realizamos fai un ano, non? Entón, pois foi o estudiante o que empezou a decir, pois eu collo todos os libros que teño en castellano e os traduzo ao galego e dicimos, vamos a ver como é iso, non? Pero, bueno, sí que hai máis material, non? Bueno, pois entón damos por finalizada esta sesión. Bueno, como levo tamén, a parte de ter a honra, creo que ser a final sempre vou, tamén son a encargada de facer a clausura da xornada. Decir outra vez gracias pola asistencia, pola participación, todo o material que hoxe se utilizou
e tamén as grabacións van a estar disponibles na página web do Consello, xa que é un material que se pode usar a nivel académico, a nivel divulgativo. Vos convido a que o utilicedes, non? Para espallar a palabra, non? Bueno, pois ese mensaxe positivo de que a accesibilidade dos contidos audiovisuais por lei é unha obriga, pero tamén ten que ser unha vocación nos deseños. Esa creo que é unha das mensaxes. E a outra é a que a tecnoloxía da fala en galego está a mellor onde ten que estar, non ten que ir a menos, ten que ir a máis como o resto, pero nun contexto de multilingüismo, porque non queda outra, non? Nesta sociedade globalizada na que vivimos. Pero non deixemos o galego de lado, non? E intentemos que os nosos cativos falen en galego e usen material en galego. Gracias de novo, e nada máis, damos por clausurado.